As expresións que imos aprender hoxe en lingua de signos son perdoa e sinto. Sabías que se asignan diferente en función da motiva de disculpa? Cando queremos algo ou chocamos con alguén, o perdoa que faríamos sería como acariciando o dorso da man contraria, mentres que cando pasa algo ou damos o pésame pola morte de alguén, o sinto que faríamos sería movendo as mans cruzadas do corazón cara fora.